a verdade é que moi ben, estamos moi contentos. O que pasa é que o tempo non nos está axudando moito porque vamos con temporal sobre temporal, pero e sobre todo para os pedidos de fora. Pero moi ben, a verdade é que moi ben, estamos moi contentos. E o produto que é o que máis está tendo demanda? A ver, eu considero que por relación calidade-precio, o centolo. Date conta que o centolo o ano pasado chegou o día de hoxe e o día de mañán a estar a 50 euros o quilo. Este ano son estupendos e están a 30 euros o quilo. As familias, polo xeral, que o polo que máis se decanta? Eu creo que a ameixa e o centolo. Sí. En carnes, cal vai ser o rei, o plato principal? Eu creo que con algún carniceiro, porque eu creo que aí é moi variante. Hai moita xente que fai cocido, moita xente que fai carnes en rollo, solomillos, hai máis de un mes que non se pode atopar un solomillo na praza, están todos encargados, chuletón, entrecot... Como afectou a pandemia esta campaña? Eu coido, agora, visto a data de hoxe, sobre todo o mes de novembro, como coincidiu que estaban os restaurantes pechados, moitísima xente mercou marisco na praza e o cociñou na casa, que antes non pasaba eso. Bueno, escasea algo esta campaña de Nadal? A ver, o que máis escaseou foi o percebe e a cigala. O percebe coincidiron temporal tras temporal e hai moi pouco e a precios elevados. De todos os sitos, hoxe na praza había un bastante bo para estar a 120 euros. Cando nas lonxas sabes que saliron alrededor de 200 euros. Bueno, e a praza está sendo máis compostelana que nunca nestas datas, porque me imagino que botaredes en falta os centros de turistas que vos visitan a Cotío, non? Non solamente os centros de turistas, date conta que temos peche perimetral. Xa este sábado notamos, date conta que a praza non solamente vive de Santiago, hai moitísima xente da comarca, e esa xente da comarca o sábado non se puso a chegar. Sí, bastante ben. E o que máis se vendeu? O que máis se vendeu foron camarón, nácora, centola, vieira e de todos os mariscos así en general. Pero antes doxe. Os precios se evolucionaron como sempre. A mí non me afectou, a mí, Eu estou vendendo quizá un pouco máis que outros anos. En peixes o que máis salida ten, agora é a merluza que é o que hai. Porque outro peixe non hai, que en Ribeira hai mal tempo, a non salir os barcos. Bueno, pues seguimos en la misma de todos los años, en la misma línea, con ventas mayoritarias en cordero, capón. Y bueno, sí es verdad que este año encarga más la gente que venir presencial, ya encarga para tanto para mandar a domicilio como encargas para venir a recoger y marchar. Nosotros mantenemos los precios durante todo el año. Y la gente, son nuestros clientes, ya lo saben. Se nota la crisis, se nota que la crisis sanitaria y económica. Sí, algo sí. La gente ya, gente nueva que no es cliente, bueno, pues va preguntando el precio, está dudando, te dice que llamará, que lo pensará y tal, pero yo creo que sí, que andan buscando bastante comparativa. ¿El cierre perimetral lo habéis notado de alguna manera? Lo notamos únicamente para los clientes que son de fuera, que los entregamos para domicilio. Todos los demás siguen. Nosotros trabajamos bastante con gente de Santiago propia y en eso no hay problema. Entonces me decías que las carnes más cotizadas o más preferidas por la gente para estas fechas son... El cordero, seguimos con el cordero lechal de 5 kilos, el cabrito, los capones, el cochinillo también se vendió mucho este año. Y luego después carnes así más seletas para hacer a la plancha, como carnes maduradas tipo entrecot, entrecot de ternera, los solomillos también bastante. Dentro da situación na que estamos, a xente é bastante consciente, pero está respondendo o que o que pasa é que, bueno, en vez de levar para 12 personas para a casa, levan pois para 6, para 5, pero a venta sigue pois por ritmos do ano pasado, solo que pois para repartido en distintos fogares. Sigue sendo bacalao, peixe estrela, de noite boa, eu penso que sí. Home, aí
Na cara miña casa tamén se come capón, as vieiras tamén é algo que se traballa bastante ben nesta época, o marisco, os compañeros do peixe fresco, pois tamén as ventas creo que están sendo pois ben, e nada, pero o bacalao, o tradicional, o de sempre. E que é o que máis se demanda? Desde fai unha semana para aquí, o de salgado. O de salgado desde tres días pues están demandando, porque si queren un bacalao que teña un atallo e un grosor, pues non lle dá tempo de salalo para este día. Os últimos tres días xa non lle dá tempo. E despois, anteriormente, xa salado, distintos tamaños, distintos formatos, lomo, folla. Sí que hubo algún mal para Teo, para Milladoiro. Sí que hubo algún pedido de para que che demandan o servicio a domicilio, mas, pues, no, sinceramente, no, non notamos o peche primero. E os precios variaron? Normalmente, xa digo, sempre lle digo aos clientes, o bacalao se pega unha subida de precio no mes de febreiro, marzo, cando baixo o consumo de bacalao. Por ser máis demandado en Nadal, o bacalao non sube de precio. E notas algo a crise económica, social, sanitaria? Na tenda eu falando cos clientes, eu no percibo. Ai, non sei ainda estou decidido. Mañá un pouco de bacalao e algo de marisco quizá, pero ainda non sei. Como somos dous solos, unha cousa fácil. Aproveitando que xe non traballaba, pois me acerquei, porque senón mañá seguramente hai moita xente e como hubo temporal tampouco non hai moito produto. Xa ten máis ou menos pensado o menú de Beixoboa? Sí, de feito eu son das que un mes antes compro marisco, fago e congelo para estos días, porque senón estos días é prohibitivo. Pois este ano os da casa solo. Menos, pero bueno, polo menos estamos os da casa todos. Únese miña nai solamente, porque ela vive sola, e a que ven, é dicir, nada, cinco. Como é que viñaches a praza? A comprar pescado co meu pai. Sí. Gústache vir á praza? Sí, porque así podo ver cantos tipos de pescado hai e despois me gusta comer moito pescado e os vegetais todos, a fruta. Cociñar? Cociñas na casa algo? Bueno, cociñar son moi torpe porque podo incendiar toda a casa. Entonces non se me dá moi ben cociñar. No, en o Nadal, que tal? Como ides pasar? Bueno, pues vamos a pasar na casa por o COVID e por videollamada, a lo mellor. Non sabemos.